Sí. Que pasou? Ten que esperar aí. Aló? Aí, detrás da raya. Que raia é esta? Exactamente. Vamos a ver, Lisardo, usted quitou un número para vir á consulta. Ten un número para vir aquí, para coatendo. Bueno, carai, que número? Se non hai ninguén. Bueno, Se a non ver. cae ninguén, se non veño eu morro de fama. Bueno, por favor. non hai ninguén, pero o protocolo ahora di que hai que quitar número para vir á consulta. Protocolo vou ayudar eu. Cuidado con línea, O cuidado. protocolo do bastón. Non pisa línea. A ver, home, non se enfada, home, que non. A ver, vou explicar, mire. A ver, ahora mismo non hai nadie, non? Non. Claro, pero en calquera momento entrame xente. O jubilado é moito de vir así, sabes, sin contalo. Coño, o jubilado está enfermo, terá que vir ao médico. Claro, pero parece che calquera hora. Entonces ahora hai que quitar vez. Usted dase conta, mira, é moi fácil, explico. E cando veu pa aquí, en das escaleiras hai ali unha máquina, viu que hai ali unha máquina. Sí. Bueno, pois esa maquiniña, viu na? Sí, eu pensei que era das cervezas, non? Coño, como vai dar cervezas, sabe? Eu xa lle vou meter un euro ali. No médico, non, vai a usted alá, leva o DNI, mete o DNI na máquina aquela, e despois ponlle ali o seu a clave do DNI e vai botar un papeliño cun número. Entendeu? Nadito. Bueno, é igual. Coño o DNI e vai a sala outra vez e quite o número, por favor, que teño moito traballo, non Na dou máquina feito. aquela? Na máquina aquela, vai alá, veña, que estou cos informes. Mira que non dou- complican non dou agora, acabado cada hoxe. vez está máis complicado ir ao médico. Vaya, É que quitar xa o non número, paga va. a pena nin enfermar siquiera. Vaya alá, pero... Señor, veña comigo pa aquí, veña comigo, veña pa aquí. Está mal, ten algo, doi algo, veña pa aquí. Veña pa aquí. Está ben, doi algo, non? Non, bueno, millor así. Nada, veña pa aquí, que imos gastar. Usted séntese aquí, póñese aquí. Séntese. Usted como que está esperando para o médico, séntese. Mire, tome, esta hai unha revista, esta é de novo, mire, está aí a Rocío Jurado, mire, pa aí, está chula, veña. Usted tranquiliña aí. Que ben está aí, cara. Bueno, pois si, vamos alá. Non será posible, home. Bueno. Que atrapallada eso do pin ou carallo bendito, home. Xa está! Xa tiño o número. Espere, cuidado que raya. Vale. Quieto, non pasa nada. A ver, vale, ten o número? Eu ten. Vale, pois agora co número que ten que facer é ir pa sala de espera, sentarse ali e atender a pantalla aquela. Oigo, Hola. aquela pantalla que sale o seu número. E aí se lle pon porque porta entra, vale? Que porta? Onde ve usted unha porta? Se aquí non hai portas. O único que ten portas é o camarino de Trixa, senón xa... Xa entramos todos. Dios, que porta? Pero, no, é igual, home. O da porta é unha maneira de falar, o da porta. Usted séntese ali, non me dé a lata, por favor, séntese ali, e atenda. Os números eses non son correlativos, esos salen números e cifras. Son corrosivos. Non, séntese ali, veña, séntese ali e non me rompa a cabeza, home, por Dios. De verdad que estou aquí liadísimo cos informes estes da Que ves pa... Carmen Cervera, que guapa. Pa recetas ou ves a consulta? Cara de enferma non tes. Está así, está ben. Está moi ben. Parece que quedou boa noite. Ah! Xa! Tocoume. Quieto, non pasa raya. Non pasa raya. A ver, Dios, acabando con paciencia, non me deixa fer nada, A ver, déxeme aquí. A ver. A96M... No! No, que? Non é o de usted. Como que? Aquí pon 96 EMC ao cuadrado e o de usted é 96 EMC ao cubo por 3. Non é o de usted. Así que fa o favor, séntese ali outro pouco. Colo, tocaralla a señora, pásalo. Non, señora non, que a señora é para fer unha prueba de embarazo despois. Xa, deixe. Séntese ali, que... Ela miro despois xa... Non me moleste, por favor. Senta logo. Non parece. Non ten mal color ni nada. Ahora calquera cousa pasa, quédase... Entendes, que tes? Parece ou algo. Viver sola. Pois Tivo que ter cuidado porque a veces o lugar veo generoso tamén é... Bueno. Ah! Bingo! Dios, que non me deixa acabar, de verdad. Ahora sí. A ver, déxeme ver. Ve que se me pejou. A96 EMC... Efectivamente, é usted o agraciado da consulta. Euskera, carallo, por fin. Ahora sí. Podo pasar? Ahora sí que le tocou a súa vez. Ahora podo pasar? Pode pasar a consulta, Se me están dando ganas de mir, Pode entrar. Pase. Cuidado que raya, Aí, pase. Que tal, Lisardo? Boas noites. Vai a rañar o carallo, que me ten media hora dando voltas por aí adiante para outro
pintando a mona. Non fai falta poñerse así, home, Dios mío. Pensa que eu... É un protocolo. Que me sobra o tempo. Vale, ala, xa está. Jesús, Dios mío, que mala leche ten, home. No tipo... Bueno, dígame entonces, a ver, que lle pasa, dígame. Xa ni me acordo. Bueno, pues mellor. Que lle pasa? É que empezou o lunes. Sí. Aí va mediodía. Empezou así como unha molestia, como un dolor, así, unha cousa... O que? Usted viu Coré? Pero tardísimo. Falloso que enreda a Dios, entende? Fala, chamadas, chamous, Sinto, de verdad, sinto na alma, pero non podo atender. Teño que marchar que pecho. Teño que pechar que me horas, eu teño que marchar. Quéreme joder, pero si No, hai media hora dando voltas por aí e agora marchas e non me quero atender. Teño que me... É que me hora, me. Pero, coite, mire, non se enfade. Usted o que ten que facer, coite, atendo, hombre. Que? Non me berre, por Dios, que non estou xorzo. Dios. Usted ahora marcha para casa. Sí. E ao chegar a casa, pide cita para mañá na aplicación do Sogras Móvil, sabe? Descarga a aplicación na App Store. Non sabe descargar a aplicación? Eu que carallo vou saber? Dios, aquí de explicar todo. A ver, mire, é moi fácil. Mire, vamos a ver, mire. Atenda, que non vou estar explicando todo. Mire, aquí vai a App Store, ve? Descargar aplicación Sogras Móvil, cita mañá 12:45, Lisardo, medicina de familia. Aí está. Esa está, xa ten a cita para mañá. Ve que fácil se descarga. Cuidado! Que fai? Voulle baixar un bastonazo nas costelas que vou poñer a andar. Matasanos do carallo, pero usted quéreme joder. O papel, a pantalla, a señora, a raya, o carallo bendito, entende? Vale. Vale. Home, por favor, que xa me ten... No, tranquilo. A raya voulle meter eu, entende? Voulle meter eu, raya. Usted que non ten a gana de traballar, no vallao. Calamidade. Hai que cambiar o sistema. Espera aí que o mato e volvo agora. Se non o miras non te ve. Se non o miras non te ve.